Sicilia Invoca no hacemos pizzas, las creamos con masa fina, horno de leña y el toque mágico de nuestros pizzeros italianos. Porque aquí la tradición no se imita, se saborea. Pide tu pizza, tu pasta o tus postres artesanos y disfrútalos donde quieras con nuestro servicio a domicilio. Sicilia Invoca, auténtico sabor italiano en Santiago, Bertamiráns y A Coruña. Sicilia Invoca, cuando la pizza es arte, se nota. Nuestro espacio de deporte local, pois da man, como sempre, de Sicilia Invoca, que quere apoiarnos e respaldarnos pois nesta ventana, nesta fiestra na que coñecemos pois as distintos clubes de Santiago e comarca. Hoxe vamos falar do Clube Vía Láctea, un club que nace no ano 1999, que foi ano santo, e que é un clube pois moi vencellado ao Camiño de Santiago. É un club de sendeirismo, de marcha nórdica, de escalada e de horticultura. Dende o 1999 foron moitísimos os camiños percorridos, as persoas que se foron sumando a este club, as experiencias compartidas alrededor pois, da natureza e do Camiño de Santiago. E hoxe, pois, temos connosco, teño aquí o meu carón, a súa presidenta, que é María José Rodríguez, que é a presidenta deste club, de unha entidade que soubo evolucionar co paso dos anos sen perder o seu espírito colectivo, non? O club vive agora un momento especialmente importante, cun aumento notable de socios, cunha nova estrutura como un auténtico clube de montaña. Bueno, pois imos coñecelo ben de preto. Que tal? Moi bo día, María José. Moi bo día. Como estás? Moi ben acollida aquí. Benvida aos estudios de Radio Líder Santiago, que é a primeira vez, non? É a primeira vez que estou aquí, é un placer ter este espacio para onde podemos dar a coñecer as asociacións deste concello. Bueno, pois de seguro que non é a última vez, así que nada, vete acostumándote a estar aquí con nós. Moitas grazas. Bueno, o Club Vía Láctea, que nace no ano 1999, un ano que foi o ano santo, que o voso club está moi vencellado, non, ao Camiño de Santiago. Como foi o nacemento do club? A ver, o nacemento dos Camiños de Santiago ven despois, nunha segunda etapa do clube. Este clube pasou por distintas etapas. Naceu, o 29 de xullo do 1999, a raíz da inauguración do multiusos Fontes do Sar. Claro que naceu aí. Cando se inaugurou, pois o Concello dou pois a concesión pois a unhas persoas que o xestionaban naquel momento e formaron unha asociación, un clube, para facer actividades no multiusos. E de aí naceu. Entonces, pois, a través deste clube, pois facían esas actividades todas aí, hasta que despois o Concello, pois xa retomou eles as actividades. Cales eran as actividades do principio? Natación, pode ser? Sí, había natación, había tenis, había fútbol. Isto realmente podía contar máis pois un dos seus fundadores que aínda sigue no clube, está actualmente na directiva. Eso podría contalo máis el, máis extensamente, pero sí, tuvo a súa importancia nos inicios, bastante importancia. Eso foi no ano 1999 e trasladámonos agora ao 2008, que foi un ano no que houbo un punto de inflexión, non? Porque sí que comezas aí a vosa relación co Camiño de Santiago. Sí, empezou aí, todo por unha casualidade. Pois esa mesma persoa, o fundador, e presidente naquel momento, pois estaba na asociación de veciños, sempre estuvo nas asociacións de veciños por onde el estivo vivindo,
entonces, pois, está moi vencellado os camiños de Santiago. Entonces, pois, el reivindicaba aí que o camiño de Santiago, o portugués, pasase por Conxo. Entón, pois, marcaron o percorrido por Conxo, como tiña máis sentido, non? Que pasase por ali, cos seus escritos, todo. Entonces, decidiron, pois, facer o camiño portugués, pasando por Conxo, con un grupo de veciños. Tivo éxito. Entonces, cando acabou o camiño de portugués, pois dixeron, por que non seguimos facendo andainas, isto? Entonces, o ano seguinte, pois fixéronse andainas, pero claro, cada vez sumábase máis xente, dixeron, pois vamos a coller o clube e vamos a facer o cambio da actividade principal a montaña, o sendeirismo. E aí fíxose o cambio de actividade principal e aproveitouse e fíxose un cambio de nome que estuvera máis acorde xa cas novas actividades e xurdiu o Club Vía Láctea de aí. Porque temos que dicir que o nacemento foi en Castro Endouro, pero que agora mesmo tedes a sede no barrio de Conxo. En Conxo, no Centro Sociocultural de Conxo, préstanos ali unha oficina, e nos encantados de estar ali. Un centro sociocultural que traballa moitísimo. Moi activo, sí. Moi activo, con moi boa xente ali, estamos encantados de poder estar ali con eles. E despois dese ano no que facedes pois esa actividade co camiño portugués, chega o 2010 e decidides pois abrir e facer máis camiños de Santiago, non? Sí, non é que decidíramos, pero veunos así dado. O Concello de Santiago pois propúxonos, como era ano santo, propúxonos pois promocionar os camiños de Santiago. Entonces aí, pois nada, solo se fixeron camiños de Santiago todo o ano, porque primeiro fixéronse todas as entradas dos distintos camiños, as entradas hacia Santiago, e despois fixose, non recordo, creo que habíamos feito o de Fisterra, fixemos o marítimo de Arousa, e fixéramos outro camiño tamén. Habíamos feito 2 camiños, as entradas todas a Santiago e o marítimo este. E nada, xa non nos dou tempo a máis, todo foron camiños, a promoción dos camiños de Santiago. Isto, pois o Concello quedou contento e dixo, pois vamos a facer unha programación no 2011 con rutas de sendeirismo e chamábamoslle o programa pois Coñecendo o País, con colaboración co Concello. Estábamos aí, organizaba o Club Vía Láctea, pero o Concello estaba detrás. Foi unha experiencia moi bonita, moi gratificante. E a partir de aí, pois xa continuamos co sendeirismo, facíamos algunhas rutas de montaña tamén. Moi ben o clube, funcionou moi ben. Levábamos 2 autobuses de xente. Naqueles momentos que ora é moi complicado leválos, porque ora hai moitos clubes de sendeirismo. Entón, a xente, claro, repártese, xa non é o mismo, pero de aquela íbamos con 2 autobuses e moitísima xente. Despois do sendeirismo, abrides tamén a marcha nórdica. Sí. Para toda a xente que non coñece que é isto da marcha nórdica, que é? Pois mira, a marcha nórdica simplemente é unha modalidade con bastóns. É añadir uns bastóns á túa maneira natural de camiñar. Todo o mundo sabemos camiñar, pero se nos poñen uns bastóns como os da marcha nórdica, que non son os mesmos que os de sendeirismo, pois impulsámonos. A enerxía que utilizamos nun impulso, pois
facemos máis propulsión. Entonces, menos esforzo, ca mesma enerxía, menos esforzo, avanzamos máis. Claro, corrise tamén o que é a postura. E corrise, non? a postura corporal, porque o punto de apoio nos bastóns de marcha nórdica vai atrás. Entonces, xa che obliga a corrixir a postura. Abre a capacidade torácica, entonces respiras millor. Bueno, os beneficios son múltiples. Despois da natación está a marcha nórdica, facendo ben a técnica. Claro, sí. Hai que facer ben a técnica. Entonces, para iso, pues, temos as clases donde aí entrenamos a técnica, correximos... bueno, traense moitos defectos do trekking, do sendeirismo, da utilización dos bastóns, porque os bastóns de sendeirismo teñen o punto de apoio diante, son un apoio estupendo, o sea, maravilloso que teñas ese apoio, pero si aplicas a marcha nórdica, bueno, eso xa é fantástico. Sí, cambia moito, cambia moito a utilización dos bastóns. E comezabades coa marcha nórdica no ano 2008, penso que foi. 2018. 2018, perdón. Sí. E agora mesmo, pois, sodes toda unha referencia, o Club Vía Láctea, sí. A nivel autonómico, sí. Non? De organización tamén, pois, de competicións de marcha nórdica. Pois sí, é certo. Sí, é certo, estamos moi contentos ca trayectoria, pero tamén decir que houve moito traballo detrás, moito, porque non é fácil dar a coñecer esta modalidade, máis que nada, bueno, porque aquí chove moito tamén, entonces é unha actividade ao aire libre, e costou dar a coñecer, porque isto de... Ahora sí, que xa se vai coñecendo e tal, pero antes era, bueno, con bastóns, como que uns velliños aquí camiñando con bastóns. E tenos pasado cando entrenábamos aí polo Sar, por Olosarela, pasamos, e a xente miraban e decía, aí van con bastóns, non? Con ese ritintín. E non sabían o que era, o que estábamos a facer. E dar a coñecer xornadas de divulgación que fixemos ca Federación Galega, moitos cursos, bueno, demos o curso a todos os socios daquel momento, e traballo constante, xa digo, os primeiros anos costou, pero bueno, agora xa temos unha boa profesora, por si alguén quere animarse, unha chica ucraniana que foi campeona do mundo. E bueno, a técnica que ten é fantástica, maravillosa, e tamén xa nos leva ao mundo da competición, que isto tamén a marcha nórdica ten a vertiente da competición. Claro. E entonces eso tamén hai que traballalo moito, porque canto máis rápido perdes técnica, entonces compaxinar todo eso hai que traballar. Temos a mellor. E nada, aí nos lanzamos ca Federación, tamén necesitaban, porque no 2018 tamén esta modalidade inclueuse na Federación, que hasta ahora non estaba. Entonces, pois, casi como que nacemos aí xuntos. Entonces, pois, tamén necesitaban promocionar, e bueno, estamos con eles desde o inicio. Que ben. Desde o inicio aí pelexando. Entre a xente que compite, hai nenos e nenas ou son todo persoas adultas? Hai nenos, pero poucos. En Galicia, poucos. Fora de Galicia sí que hai. Hai comunidades que, bueno, que se lles dá millor, o da marcha nórdica tamén co clima. Aquí costa un poquinho que os nenos se poñan a camiñar con bastóns, non? Gustanlles outras actividades máis de nenos, non? O fútbol é o que arrasa, pero hai que traballalo,
E aí é onde nós tamén queremos entrar. Hai que visibilizalo. Sí, hai que visibilizalo, hai que ir aos institutos, aos colexios, que o coñezan, Claro. porque penso, non sei se estaré equivocada, pero penso que hai nenos que hai este tipo de deportes clásicos, pois o mellor tamén se lle resisten. E se coñeceran a marcha nórdica, igual aí camiñar saben, e cos bastóns o mellor sí que esa actividade encaixaría máis con eles. Pero se non a coñecen, Claro. non poden ir. E os pais aí tamén, hai que darlle a coñecer os pais tamén. Pois hai que coñecer a marcha nórdica e os beneficios Sí. da marcha nórdica. E tedes sendeirismo, tedes marcha nórdica e recentemente chegades a un acordo co Inclube, Co Inclube, no? Que é un club de escalada aquí en Santiago de Compostela. Sí. E que pasa? Que supón este acordo, esta fusión? A fusión é moi importante. Penso que non nos equivocamos nela e que vai a ser moi beneficiosa para ambos clubes. Porque, bueno, para nós, que eu levaba pois moito tempo, moitos anos, era unha cousa que tiña aí de facer montaña, porque éramos un clube de montaña, pero con limitacións. Nos crecer e traer a escalada, o alpinismo para este club aquí en Santiago, na cidade, bueno, é maravilloso, non? Así se veu tamén no número de socios, pero para o Inclube tamén penso que é importante, porque estaban ao millor nun momento aí bueno, un momento de pouco crecemento e de tal, penso que a través nosa poden crecer, que poden continuar. É unha continuidade, non? Deles. Eu creo que vai a ser esa continuidade, temos toda a boa intención, as ganas, a ilusión, teño moitísima ilusión neste proxecto, e quero que todos os socios do Inclube sepan que siguen a súa trayectoria a través de nós, que isto é unha continuidade, que non se acabou, que senón que continuamos e queremos escoitalos a todos, saber as súas necesidades, saber as necesidades que hai de montaña na cidade e poder axudar con moita ilusión, moitísima ilusión neste proxecto. Con cantas persoas contades agora, con cantos socios dende a fusión, a cantas persoas aglutina o Club Vía Láctea? Pois mira, fai uns anos tiñamos 111 socios. Pasamos a 151, de 151 a 100, o ano pasado 167, o sea que pechamos o ano a 31 de decembro 167. Pois ben, este ano, que estamos a 10 de febreiro, pois xa temos 175 socios, moitos vidos do Inclube, e tamén socios de montaña que non son do Inclube. O sea, que creo que lle chegou un pouco a noticia de que aquí en Santiago íbamos a dalo todo na montaña e se están unindo a nós. O sea, que isto é... O sea, que un crecemento exponencial. É un crecemento, pero moi rápido. O sea, foi todo moi rápido. Nada, en 2-3 anos... bueno, isto pois é unha boa señal. Claro, unha porque boa señal. agora mesmo facedes tamén montañismo, escalada, sí. barranquismo. Sí, todas un amplo abano de actividades, todas ao aire libre. Todo que conleva a montaña. Pois nada, pois vámoslo ter agora, xa estamos con ele, estamos preparando actividades de montaña, que está aí, a ver, decir que o presidente do Inclube agora pasa a ser o noso vogal de montaña. Entonces, pues, esa sección de montaña seguirá levando a José Ramón Couto. Entonces, por eso insisto en que é unha continuidade do Inclube dentro do noso clube.
Entonces vais a seguir facendo todo. Todo o que se facía de montaña, vais a seguir facendo. Sí que vamos a facer actividades, con millor eles non tiñan actividades programadas. A nosa intención é ahora ter actividades programadas, escoitar os socios que precisan, que actividades necesitan, e nada, darlle para adiante con... E seguir crecendo. E seguir crecendo si se pode, se non, bueno, pues así xa estamos moi ben, creo que xa hai un bo clube, mantelo, eso sí, poder mantelo. É complicado os clubes neste momento. Claro, porque cales son as vosas necesidades dende o Clube Vía Láctea? A ver, neste momento, necesidades témolas en locales. Xa tuvemos aí unha reunión con Pilar, ca concelleira, e con Goretti, a ver si seríamos capaces de conseguir un local, porque o crecemento tamén trae pois algunhas limitacións. En este momento as limitacións están nun local onde guardar todo o material de escalada e de alpinismo. Hai material que traen do Inclube e estás a comprar máis material, non? Entón, necesitamos guardar o material e telo ben guardado, porque é material moi sensible que non pode ser manipulado por ningunhas mans non autorizadas. Claro. Entonces, ten que estar ben colocado, non pode estar tirado un enriba do outro, ten que estar moi ben colocado. Entonces, non temos ese local. Entonces, pois nada, dende o Concello, pois a ver se nos facilitan ese local. Ese local tan necesario para unha asociación de montaña aquí na cidade, claro, non? Claro. Que sería pois tamén un orgullo para a cidade ter aquí un clube importante de montaña. E logo tamén, María José, estades moi relacionados co contacto coa natureza, coa horticultura, sí. Que tamén poñedes en valor pois todo ese contacto, non? Coa natureza e co medio ambiente. A natureza que temos máis preto das nosas casas, non? Que é a nosa horta. Entonces, pois sí, surdiu aí unha colaboración con Nuska, unha youtuber moi coñecida, e surdiu pois esta colaboración. Ela buscaba para dar clases de horta, e nos dixemos, pois por que non? Se a natureza que temos máis preto da nosa casa, vamos a apostar tamén por esa parte, non? Ir crecendo por aí. E temos, bueno, hasta agora daba clases os xoves, e tiñamos aí un local no Centro Sociocultural da Rocha. Sí, e agora, bueno, sí. Estamos aí a ver se conseguimos alguén que nos dea, en estes momentos, esta seca poda. Están-nos demandando os nosos socios de horticultura, están-nos demandando pois clases de poda, pero de poda in situ. O sea, que facedes un montón de actividades, sí. Un club multidisciplinar, sí. No que tamén... Todo na natureza. Todo na natureza, e no que tamén as viaxes están moi presentes, sí. Non? Sí, porque nos facemos en sendeirismo, rutas de sendeirismo dun día, o sea, ida e volta no mismo día, en sábados alternos, podendo ser, a veces son sábados seguidos, depende do calendario, pero despois, si nas pontes, facemos saídas a fora de Galicia, pois a Portugal ou a outras comunidades nacionais. Despois, bueno, facemos algunha saída de fin de semana, que ao mellor para xente que 4 días fora da casa pois faiselle moito, pero un fin de semana, dormir unha noite fora, pois sí que o poden facer. Entonces algunha de fin de semana. E tamén temos pois o que chamamos nós a saída grande de sendeirismo, que é unha ao ano que facemos fora do ámbito nacional. Xa levamos varios anos facendo con moi boa acollida. En este 2026 a onde? Este 2026 vamos a Albania. Ah, que ben. Sí, do 20 ao 29 de agosto, pois vamos a Albania, unha saída sendeirista cultural,
pois moi interesante, sí. Bueno, pues María José, para toda a xente que nos este escoitando, que nos este vendo a través da nosa páxina de Facebook ou de YouTube e que se quera chegar a coñecer máis de preto, máis polo miúdo o voso club e a formar parte, que é o que ten que facer? Onde os pode atopar? Sí. Pues están todos invitadísimos a poder vir a probar con nós, se lle gusta como traballamos, como funcionamos, as nosas actividades, que veñan a probar. Podenos buscar, temos a páxina web, que é clubvialactia.com, podenos escribir por correos electrónicos ou temos un teléfono, un WhatsApp, que é 604 09 13 25, que nos poden chamar, consultarnos todo o que precisen. Estou encantada de informarlles. Nada. Que se acheguen a coñecer, que se acheguen, o que veñan a Conxo os martes, mire, esta tarde estaremos en Conxo, os martes de 6:30 a 9, estamos sempre ali para recibilos presencialmente, que nos fagan todas as preguntas que precisen, formámosles de si se queren federar con nós, nos federamos, somos un club federado, a través nosa tamén o poden facer, nada, nos encantados de recibilos. Pois foi un placer, María José, coñecervos máis polo miúdo, este club que aglutina sendeirismo, marcha nórdica, horticultura, montañismo, escalada, barranquismo, bueno, de todo. Pois foi un placer charlar contigo e coñecervos máis polo miúdo neste espazo de deporte local que temos aquí en Radio Líder Santiago, patrocinado por Sicilia en Boca. Moitísimas grazas. A vos. E moita sorte en todas as competicións deste ano. Pois moitísimas grazas, darémolo todo. Eso, moitas grazas. Grazas. En Sicilia Invoca no hacemos pizzas, las creamos con masa fina, horno de leña y el toque mágico de nuestros pizzeros italianos. Porque aquí la tradición no se imita, se saborea. Pide tu pizza, tu pasta o tus postres artesanos y disfrútalos donde quieras con nuestro servicio a domicilio. Sicilia Invoca, auténtico sabor italiano en Santiago, Bertamiráns y A Coruña. Sicilia Invoca, cuando la pizza es arte, se nota.